Simus. Simus Podcast. Simus Podcast. Simus. Simus Podcast. Os dejo con Palaimas. Espero que os guste mucho el programa. Buenos días, bienvenidos al CIMUS Podcast, un programa que nace para difundir la actividad investigadora que se hace en el CIMUS, uno de los centros más singulares de la USC dedicado al trepidante mundo de la investigación biomédica. Mi nombre es Martín Santamarina y me acompaña mi compañera Paula Otero. Hola, es un placer estar aquí. Ambos somos estudiantes predoctorales del centro y nuestra misión, junto con la del resto de nuestro equipo, será mostrar de manera sencilla y entretenida a qué nos dedicamos los investigadores que trabajamos por aquí. Y para ello, en cada programa vamos a contar con investigadores del centro que nos van a contar de primera mano a qué se dedican, cuáles son sus líneas de investigación. Pero también queremos incluir el punto de vista de personas que, aunque no se dedican directamente a la ciencia, sí que están muy involucradas en ella. Y además queremos que tú, nuestro oyente, nos ayudes a hacer el programa. Te pedimos que compartas con nosotros tanto tus dudas, curiosidades y tus opiniones siguiéndonos en @cimuspodcast. Hoy vamos a dedicar nuestro primer programa a conocer una línea de investigación que se está llevando a cabo en el CIMUS sobre un trastorno del cual todos hemos oído hablar, aunque no tengamos una visión completa sobre lo que implica: el trastorno del espectro del autismo, también conocido como TEA. Y para aprender un poquito más sobre el autismo tenemos a nuestra primera invitada, Ana Castelao, que viene desde la Asociación Spanaes y que nos puede contar mejor que nadie cómo es la realidad de las personas que presentan este trastorno. Bueno, antes de nada, bienvenida, vida por vir, ao noso primeiro programa. Moitas gracias, encantada de estar aquí. Bueno, para abrir boca co programa, Ana, ti es profesora de Bioloxía, madre de 2 fillos con TEA, ninguén mellor que a ti para que nos contes que é o que caracteriza o trastorno de espectro autista, que o distingue de outro tipo de trastornos. Os trastornos de espectro autista caracterízanse, sempre se fala de unha tríada de problemas, caracterízase por un déficit, que tes un déficit notorio, que tes na comunicación verbal e non verbal, na relación social, na capacidade de establecer relación con outras persoas, e que tes, sobre todo cando os nenos son pequenos, moitas veces maniféstase que teñen interés por obxetos, por cousas, pero non tanto por que tes por persoas e intereses restringidos efectivamente repetitivos. Bueno, hai moitos casos e que tes en que os pais e que tes notamos pois que os nenos cando son pequenos, que aínda xogan sols, pois xogan dunha maneira moi particular, que nos parece moi peculiar, non? Cos xoguetes, non? Xogan coas partes, non co todo, non con un coche que tes facendo rodar, sino que xogan coas rodas. Hai toda, pero hai que ser observador realmente, porque claro, hasta os 18 meses é moi difícil realmente dar, sobre todo se non tuveche antes máis fillos ou non estás familiarizado con nenos pequenos, co desenvolvemento de nenos pequenos, é difícil. A partir dos 18 meses, eu creo que hoxe por hoxe, tanto nos servizos de pediatría como por suposto despois en neuroloxía e que en neuropediatría, e si que hai moitas ferramentas que non existían cando os meus fillos eran pequenos, non? Que agora teñen esos 24 e 21 anos, non? Entón, falaríamos destes dous componentes. No primeiro caso, pois esa componente da comunicación, que sí que se ve alterada nestes nenos, non son nenos, porque, como ben comentabas, é unha condición que vai acompañar a persoa mesmo durante a etapa adulta. Entón, neste sentido, quería preguntarte, a que idade é común diagnosticar o trastorno do espectro autista? Nosa filla maior, que ten agora 24 anos, entón fai 21 anos diagnosticábase como pronto os 3 anos, tardísimo, e que antes facíanse, bueno, pois a ver se un retraso de lenguaxe, pois a ver se que os nenos tardan en falar, non te agobies, e que xa verás como agora cando empece o colexio e a infantil e que despega, pero
pero tú veías realmente que había algo que non, un comportamento que non era igual aos dos outros rapaces, pero había como unha certa tendencia a esperar, non? Quizás porque tampouco había moitas solucións, nese momento sabíase pouco, eu vivo nunha cidade pequena, en Lugo, non? Entón, bueno, pois o mellor en Vigo, en Coruña, xa había máis asociacións que fixeran, que incidiran máis no coñecemento do trastorno, pero nos povos, nas cidades pequenas non era así. Isto é un aspecto clave o feito de acadar ese diagnóstico en idade moi temprana para poder pôr en marcha unha serie de medidas de atención. De atención educativa, porque, bueno, de momento é o que temos, pero en base a todas esas investigacións que se fixeron hasta ahora, tamén se sabe cuáles son os pasos que se van dando no desenvolvemento do cerebro de unha persoa con neurotípica e de unha persoa que ten un trastorno de espectro autista, e entón, a maneira de paliar, ou de incidir sobre ese trastorno, sobre o que... Mellorar as habilidades comunicativas dos nenos. Entonces, claro, o cerebro, eso sabe de vosotros moito mellor, non? Que o cerebro é máis plástico, non? Canto menos edade temos, entonces... Durante a nenez, efectivamente, a etapa ideal para incidir. Ahora estáse diagnosticando moitos casos en torno aos 18 meses, non? Incluso a veces, ahora que xa hai familias que teñen que poden acceder ao consello xenético, pois incluso un pouquiño, se hai algún antecedente na familia, incluso un pouco antes, non? E iso é crucial, non? E poder anticiparse a esta idade na que se empeza a escola. Efectivamente, e que tese ganar tempo. Como é o desempeño diario dunha persoa con TEA? Como afecta o trastorno a vida en familia, na escola, no traballo? Porque estamos falando de persoas que non se sinten igual de cómodas que o resto de determinados ambientes. Hai un factor que ademais do que se empeza a falar fai relativamente poucos anos, e que é todo o que é o aspecto sensorial, e que nas persoas con autismo e que sempre dun modo ou de outro está alterado, e entón perciben, isto agora penso nos casos dos meus fillos, pero que perciben sonidos, escoitan cantar un galo, algo que nosotros ni nos enteramos. Son sonidos que nos pasan totalmente desapercibidos, porque o noso cerebro é capaz de eliminar o que é accesorio, estamos atendendo ou estamos centrados no que estamos, e eles non, eles teñen unha dispersión, non son capaces de quedarse, de centrarse en sonidos determinados, no que é máis importante, non son capaces de discriminar, por decirlo así, e o seu cerebro non é. Entón, todo ese aspecto é visual, en moitos casos, é moi importante, porque tú, cando vas con un rapaz pequeno, todos son estímulos, normalmente procuras, os nenos hai que estimularlos moito de pequenos, e entón hai que leválos a un mundo, e ti faz eso, levas, porque queres que os teus fillos teñan a mellor educación posible, entón resulta que eles reaccionan dunha maneira totalmente inesperada, ou tapando os seus oídos, ou gritando, berrando, manifestando unha alteración e que tremenda. Entón aí, claro, eu falo de unha época na que non se sabía prácticamente nada, e agora, afortunadamente, gracias á investigación e á investigación básica, sábense moitas cousas, e sabes xa como actuar en esos momentos. E sobre isto quería preguntarche, se dende a túa visión ves
un cambio de paradigma na sociedade, na forma de afrontar este tipo de trastornos, se cada vez se empatiza máis coas persoas que desempeñan o trastorno, é algo que posiblemente se verá reflexado na financiación da propia investigación, tanto básica como aplicada, para mellorar a calidade de vida destas persoas. Sí, mira, eu vos a poñer a decir algo que acabo de lembrar agora, e que desde un día que paseando, xa fai uns anos, paseando por Lugo, e que tes con unha amiga que é mestra PT, e atopámonos con outra señora, e que tes que e preguntoulle, ai, tú en que traballas, en que aspecto traballas agora? Dixe, pois eu estuve en un aula de rapaces con autismo. Con autismo? Sí. E que tes conta, bueno, como non se enteran de nada, e que tes foi a resposta de que era unha señora que era maestra, e que tes, co cual, e que tes, claro, non, que lle vas a decir, non? Entonces, e iso era relativamente frecuente. Eu sempre digo que o peor que hai no mundo é a ignorancia, e despois, se xa mezclamos a ignorancia, pois mezclada con ese... a ver, eso que a min tamén é algo que me preocupa moito deste país, que non lle inculquemos ou non nos inculquen o gusto por as cousas ben feitas e polo traballo ben feito. E o pensamento crítico tamén. E o pensamento crítico, entón hai xente que está en traballos esenciales, como poden ser no caso do autismo, en magisterio, e que estás traballando, que fan un traballo fabuloso, moi por encima do que a súa obligación estricta. Por que? Porque o fan con gusto, porque, bueno, pois un pouco que nos pasa a todos, non? Se tú traballas en algo que che gusta e que te apasiona, e que pois traballas moito máis tempo e con moito mellor, e que que se estás aí, pois porque non tiñas outra opción máis que... E iso é algo que se nota moito. Hai, bueno, un pouco mitad e mitad. Sí que se mellorou, mellorouse, porque sobre todo mellorou o conocimento do trastorno. Despois, a implicación, bueno, pois a implicación seguimos dependendo das persoas, das persoas coas que te atopes, pois en un colexio, máis adiante, pois en un centro, bueno, nos centros que xa son de asociacións, que están máis especializados, e que tes aí realmente un grado de implicación moi alto, pero nos colexios moitas veces sigue sendo problemático. Entre os nenos, hai como esa tendencia a favorecer a inclusión? Mira, os nenos fan o que os adultos lles enseñemos. Claro, o que vexan, non? Entón, un neno nunca rechaza a outro neno porque seña supostamente diferente, non? O sea, da igual que teña autismo, teña síndrome de Down, ou que necesite unha silla de rodas, non? Para camiñar. Si o entorno e que tes favorece a inclusión, e que ese rapaz ou esa rapaza van a ser un máis, non? E van a decir, pois, non, pois a fulanito, pois a Mariña levo a leo porque porque non sabe falar, e que entonces, pero eu xa sei máis ou menos o que quere decir, porque como me sento ao lado dela todos os días, os rapaces son tremendamente inclusivos, o sea, quienes somos os que temos prejuicios, os que temos prejuicios somos os adultos. Sí, precisamente, bueno, neste sentido tamén queríamos aproveitar o programa para poñer en valor esa cuestión, que realmente as persoas con trastorno do espectro autista ten unhas capacidades diferentes, pero que en moitos casos lles permiten ter un desempeño mesmo mellor que o resto das persoas, porque teñen determinadas cualidades que os fan moi valiosos para determinadas tarefas e dende logo son unha parte moi importante da nosa sociedade. Entón, para pechar este primeiro bloque, simplemente reflexar este punto. Pois agora, para intentar coñecer a visión máis científica do TEA, invitamos a este primeiro programa a un home que, cando non está pescando, buceando ou disfrutando da costa galega de algún modo, dedícase a dirixir a Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica, a dar clase de Medicina Legal na Facultade de Medicina aquí de Santiago, dirixir o Centro Nacional de Xenotipado e, ademais, aquí no CIMUS coordina o Grupo de Medicina Xenómica. Bos días, Ángel Carracedo, benvido. Hola, bos días. Para empezar, gustaríanos preguntar,
Por que o autismo e por que aquí no Cimos? Boa pregunta. Eu é verdade que levo moitos anos dedicándome á investigación e teño un grupo grande que se dedica a moitas áreas. Sempre a investigación é un pouco curiosidade. Tamén tens que ter motivacións particulares. Eu teño un grupo grande que ten polo menos 12 áreas de investigación distintas, cada unha con o seu investigador principal. Nos últimos anos fun cambiando de cousas e promovendo xente tirando de áreas que eran do meu interés. Últimamente, nos últimos anos traballei moito no cancro, pero de repente empecé a pensar en trastornos na edade infanto-juvenil por varios motivos. Un primeiro porque me parece que eran os grandes esquecidos. Eu dixen, isto non pode ser. Sendo trastornos como os TEA predominantemente xenéticos, por que non traballamos máis nesto? Segundo, é unha necesidade evidente, porque hai moita xente que sufre por eles, ou fai sufrir os que lle rodea, porque o que é un trastorno, unha enfermedade, non é nada máis que unha cuestión biolóxica, ten que ser biolóxica, por lo que un individuo sufre ou fai sufrir os que lle rodea, ten un problema na súa vida, non é máis que eso. Un problema do que a veces non é consciente. É sempre relativa ao ambiente, no sentido de que se o sistema educativo, o comportamento social, as cousas foran distintas, seguramente o TEA sería un problema distinto, ou o TDAH un problema distinto, ou non habería tan siquiera. Depende moito desto, sempre relativo ao ambiente. Pero dime conta primeiro que eran tremendamente prevalentes. O 15% dos nosos rapaces teñen problemas. Os TEA particularmente están aumentando moitísimo en frecuencia, seguramente ligado a un maior diagnóstico. Tamén un poquinho seguramente ligado á idade dos pais, pero fundamentalmente a que se diagnostica máis e a xente máis consciente delo. Unha frecuencia que agora en algúns sitios inferior a 1%, aquí podemos estimar a 1% de recén nacidos, pero xa todos os trastornos de neurodesenvolvimento, que o TEA científicamente é un trastorno de neurodesenvolvimento, supoñen casi un 10% dos rapaces, un 10%. Estamos falando de un de cada 10 que nace. Me parece increíble que con esta incidencia teñamos unha tradición de investigar noutros campos, pero que cando o vosso grupo empezou... Porque ven todo moi ligado ao estigma tamén. Claro. Sempre por algún motivo miramos para outro lado en cousas que non nos interesan, e as cousas foron desestigmatizándose pouco a pouco, pero moitos algúns trastornos, sobre todo de comportamento, non se desestigmatizaron aínda abondo. Un rapaz que antes tiña un traumatismo, unha fractura, xa todos se firman en escañola, lle dan mimos, non pasaba no cancro, pero ahora ten un cancro e van todos a visitarlo no hospital. Xa non digo que teña unha esquizofrenia infantil, que teña unha anorexia, é mellor que non se problema grave. Pero como eu tamén chamoume a atención todo este feito, tamén sempre importa a historia directa. Eu tuve unha rapaza con un problema que me decatei que todo estaba mal. O coñecemento dos psiquiátricas, que non había psiquiatría infantil, que non había sitios onde meter a xente, que dixen, isto está todo mal. E o que podo facer? Investigar e traballar. E coincidiu ademais con unha revolución, que ao ser o trastorno do espectro autista, aínda que o diagnóstico, como ben contaches, é un diagnóstico clínico, é predominantemente xenético. Somos xenes e somos ambiente, pero a xenética é moito. E dixen eu, aquí teño que facer en dúas, aparte de axudar en outros moitos campos sociais e tal, que tamén o fago en todos os trastornos que podo, en todas as cousas que podo na vida. Dixen eu, aquí podo contribuir en dúas cousas. Unha, investigar, para entender que pasa aquí, que a xente que ten problemas teña menos problemas. E o segundo, diagnosticar, que tamén é a miña responsabilidade en aqueles casos que se pode diagnosticar e que se lle poda dar un mellor consello xenético, asesoramento xenético ás familias, que se lle poda orientar. Dixen, isto podo facelo tamén. Pregúntome eu, por que é importante? Por que pensei que era importante? Mira, o diagnóstico xenético é importante porque primeiro podes facer asesoramento xenético. As familias que teñen un neno con TEA teñen un 15% de probabilidades de ter outro neno con TEA, empíricas. Se teñen discapacidade intelectual, máis. Se teñen dous, as posibilidades de ter un terceiro xa son do 40%.
con consellos, sabendo o que lle pasa, podes decirlle esas probabilidades e aconsellalo. Pode ser unha mutación de novo que non vai a ter problemas con outro fillo, ou sí, e terán que ter un dereito. E actuar en consecuencia despois. Claro. Segundo, para estratificar o trastorno. É moi complexo. Os TEA son moitos TEAs, moi diferentes, moitas cousas moi distintas. Temos que, en psiquiatría, clasificanse as cousas por síntomas predominantes, como ben se contou. Entonces, o primeiro é, isto é complicado, non é unha cousa única. Hai rapaces que teñen máis unha cousa, outras, e teñen moitísima comorbilidade. Máis dun 70% dos TEA teñen discapacidade intelectual, non todos son de alto funcionamento. Todos teñen eso, sí, por eso teñen síntomas de predominantes de dificultades na relación social, intereses restringidos ou repetitivos, estereotipias, cousas. Pero 70% teñen discapacidade intelectual, 30% teñen TDAH, teñen outras moitas comorbilidades psiquiátricas, teñen epilepsia moitísimos, arritmias moitísimos, problemas metabólicos moitísimos. Saber os xenes permite anticiparte e previr esas comorbilidades. Sabendo que é un tema, que é un trastorno predominantemente xenético e que, como nos contas, que é de unha xenética complexa, o día a día aquí no CIMUS, que se fai nun laboratorio para intentar descubrir máis? Pois mira, todos somos xenes e ambiente. O TEA é moi xenético, porque a heredabilidade, é dicir, o total de xenes sobre o ambiente é máis do 80%. Pero hai como dous grupos moi diferenciados. Aqueles que normalmente coincide co menos sindrómico, con que son de máis funcionamento, pero non sempre. Que é variación común, que todos temos. Son moitos xenes que contribuyen a elo. E outros son xenes que teñen mutacións que non funcionan ben, esos son os casos máis sindrómicos, ou que teñen máis comorbilidade. Mais ou menos nos 30% dos casos, o 20 e tantos por cento, e casi no 40% dos casos sindrómicos, somos quen de atopar o xen que está afectado. Aquí que facemos? Intentar primeiro atopar eses xenes, intentar entender a variación común do TEA, que aínda é mayoritaria no TEA, non é a mayoritaria unha variación dun xen estropeado. A mayoritaria variación común que todos temos, somos todos TEA, todos somos un extremo da normalidade. Nada máis que nun ambiente social determinado, ali están. Entendelo, entender esa variación común, entender a variación rara funcional, ver que lles pasa, cal é o xen que está mutado. Isto facémoslo secuenciando, analizando todo o libro do ADN, e na parte de variación común xenotipando, facendo letriñas en cada follo do libro para ver que lle pasa. E logo, cando atopamos a causa xenética, facemos moito relación xenes e síntomas, xenes e características. Por exemplo, aquí traballa moito un grupo que é o de Monse Fernández Prieto, un procesado sensorial. Por que teñen estas dificultades sensoriais? Que lles pasa? Como se correlaciona iso cos xenes? Como podemos influir para entendelo? Primeiro entendelo, que é a primeira maneira de buscarlle un remedio. E nun nivel así máis molecular, decíasnos que hai un porcentaxe de casos no que se sabe que xenes estarían implicados. Conócense algunhas rutas moleculares que estén máis afectadas que outras, algunhas funcións celulares? Sí, eu traballo aquí de Cristina, unha postdoc PI deste grupo que realmente está facendo un traballazo. Sí, vemos mutacións en moitos xenes. Hai máis de 100 xenes que xa sabemos que están directamente implicados en autismo de variación funcional de xenes que non funcionan ben. Non son, temos 22.000. Son calqueira? Non. Son particularmente ou principalmente de 3 tipos. Xenes de neurodesenvolvimento, xenes de sinapsis, que son as conexións entre neuronas, e xenes de o que chamamos remodelado da cromatina. O ADN enrólase nunhas proteínas que se chaman histonas para formar a cromatina. E estos tamén son xenes que están ali predominantemente afectados. Sabendo isto, xa estamos dividindo, estratificando a enfermedade para buscarlle tratamentos. En outra parte do CIMUS estánse xa buscando tratamentos para arreglar desarreglos da cromatina.
Claro, ao final... outros grupos do CIMUS, e por iso é bonito de estar nun entorno onde se pode interaccionar moita xente. Ao final, coñecer estas bases xenéticas vai ter repercusión na maneira na que se afronta, na maneira na que se trata, na maneira na que se buscan... Xa ten. Nos, en todos os casos que facemos sempre conectado a meu outro traballo de aquí ao lado, que é a Fundación Galega de Medicina Xenómica, facemos os diagnósticos. Beneficiáronse moitísimos doentes, moitísimos rapaces, familias que están en Galicia. Podemos atopar o diagnóstico nun 25% dos casos. Nosotros, pois, contribuíron eles máis a nós, que non lle damos ningún diagnóstico, pero que permítenos entender e investigar e seguir progresando. Como decías, aquí o CIMUS é un entorno moi favorecedor para crear conexións con outros grupos, pero ademais constanos que desde o grupo de Medicina Xenómica colaborades con outros grupos de outros países incluso. Entonces, gustaríanos que destacases un último descubrimento, un último resultado, tanto a nivel global como a nivel do que se fai aquí no CIMUS, que sexa o que máis chama a túa atención, o que consideras o máis prometedor dos últimos anos, no caso do autismo. Referido ao autismo, mira, como ben dís, a investigación hoxe día é multicolaborativa e internacional. Noso grupo son todo consorcios internacionais. Particularmente en xenómica estamos en moitos campos. En moitos, lideramos moitos proxectos europeos. Ningún aínda de autismo, porque isto é moi recente na historia do noso grupo. Aquí tuvemos a sorte de podernos incluir nun consorcio que é o Consorcio Internacional de Secuenciación do Autismo, que é un consorcio americano, non europeo, que permitiunos integrarnos nele e facer todos estes análisis xenómicos masivos que de outra maneira costaríanos moito diñeiro. Non teríamos aínda, xa temos proxectos, pero hasta agora que non tiñamos. Isto foi o que nos dou a noso valor. Cousas prometedoras ou descubrimentos prometedores no autismo, moitos. De feito, dentro deste consorcio, pero tamén nos independentemente, contribuímos ao descubrimento de moitos genes novos, de moitas rutas novas, e podemos publicar cousas en revistas de moito impacto. O próximo artigo, un artigo que sairá dentro de 15 días ou 3 semanas nunha revista que se chama Cell, que é unha revista de moito impacto. E a verdade é que non é para min, aínda que é para os rapaces que investigan, porque delo va o seu futuro, publicar en top journals. O importante é progresar en entender as cousas e poder axudar a xente e poder pois, da satisfacción tamén a curiosidade innata que temos, pero no meu caso con unha perspectiva moi aplicada, sempre moi aplicada. E falando de axudar a xente, gustaríanos preguntarvos os dous, en que se levan beneficiadas as persoas que teñen TEA destes avances científicos e que queda por facer? Bueno, como xa dixo Iquetes Ángel, Iquetes os beneficios foron moitos. Bueno, eu creo que iso é algo que é inherente á propia investigación, non? Iquetes, o que move o mundo é a curiosidade, precisamente, e a investigación, e o que fai que avancemos en todos os sentidos. E que tes tamén como persoas. Pero no caso concreto do autismo, eu no período que eu vivín, e que tes dende logo ese traballo, ese consorcio no que participou o grupo de Santiago, e que tes que permitiu facer a secuenciación, e que tes de moitas, se analizaron moitísimas mostras en Galicia, que permitiu descubrir esos cento e pico xenes, casi o 25%, ou un pouco máis, quero recordar, e que se sabe cual é a causa, cuáles son os xenes que están alterados, e que en esas persoas, eso foi un descubrimento histórico, non? É un paso de xigante, non? E entón, aínda, desde logo para esas familias, é que tes esencial, non? Para os que aínda participando no proxecto non estivemos en ese caso, e que tes, sigue sendo un avance, e que tes, hai outros proxectos nos que se sigue participando,
E como ben que tes decía Carracedo, e que tes, a ver, eu sempre poño un pouco o mesmo exemplo, que tes é que se non empezas o camiño de Santiago, é imposible que chegues nunca a rematalo, non? Tes poñase un... bueno, vamos a un exemplo un pouco liviano. Entón, hai que ir avanzando, e iso vai a supoñer, aínda que, bueno, pois para moitas persoas non vai haber, persoas con autismo diagnosticadas hoxe, non vai haber unha solución, unha cura, que é o que buscamos un pouco todas as familias, non sei, e isto ten cura, e que pode ser, aínda non se vai a curar en moitos casos, pero sí que se vai a saber o suficiente como para poder paliar moito os efectos dese trastorno. Entón, eso é que algo que afecta moitísimo a familia, non? Por exemplo, nos casos de persoas con discapacidade, pero con autismo en particular, hai moitísimos casos de separación, non? Nas parellas, non? Porque, bueno, pues porque se vive de unha maneira diferente, porque que tes non todo o mundo que tes ten o mesmo grado de paciencia, nin estás preparado, que tes moitas veces para un impacto así, non? Na familia. Entonces, bueno, pues hai que, en todo eso hai que seguir mellorando, que tes hai que avanzar. Por a miña parte moi breve, pásame como cando ves un rapaz con un problema dentro dun aula, que sempre penso inmediatamente que ese rapaz aportalle moito máis aos compañeiros a él. A mí de verdade que me pasa que a asociación, cando estou con rapaces con TEA. Outro día deume unha das leccións máis grandes da miña vida nun aniversario dunha asociación de autismo, un rapaz con TEA. Ali presentamos moitos cal é o futuro da medicina personalizada no TEA, o futuro da xenómica no TEA, o futuro do tratamento a 25 anos do TEA. El falou desde o punto de vista do paciente, dixo, eu estou encantado de escoitar todo isto, pero eu pregúntome as cousas de forma distinta, dixo el. Eu pregúntome como será a sociedade dentro de 25 anos. Será máis rica, máis tolerante, teremos máis atención social, non me digas se non é unha lección. E dixen eu, este dou ca clave, que ningún de nós, por listos e científicos que podemos ser, dimos ca clave do problema. Leccións que aprendes día a día. Pois de feito queremos aproveitar esta plataforma para animar a todos os científicos que como a ti Ángel ou como a calquera dos nosos compañeiros do CIMUS para que non perdan esta motivación, para que sigan traballando, porque ao final a quen vai a repercutir directamente tanto neste caso aos pacientes de autismo como ás súas familias. Moitas gracias a vos por facer esta divulgación que é moi bonita. Moitas gracias. E bueno, a continuación imos ver o que estivose cociñando nas redes do CIMUS Podcast durante toda esta semana. Como podedes comprobar, este primeiro episodio do podcast xerou unha expectativa fantástica e temos preguntas francamente interesantes por parte dos nosos seguidores máis curiosos. Temos que seleccionar algunhas destas preguntas para non deixar agotados os nosos invitados, pero bueno, en calquera caso, imos las facervos chegar. Estas son, pois se tendes a ben despois contestar todas estas preguntas que nos mandaron, que son moitas e moi interesantes. En calquera caso, imos comezar coas que seleccionamos. En primeiro lugar, José nos pregunta, concretamente a Ángel, a que deporte se parece máis a investigación? Unha pregunta un pouco... Evidentemente unha carreira de fondo, como unha especie de maratón eterna, que é moi bonita, pero hai que dosificar, hai que buscar equilibrios na vida. E para min claramente unha carreira de fondo. Sí. Tamén seguramente pois o componente de colaboración que comentabas antes, supoño que terás que apoiarte noutros, non só na tua propia fortaleza persoal, senón tamén pois unha maratón por equipo. Maratón por equipo, podría ser. Sí, isto é en verdad. É sempre con ilusión, pero como ambiente que hai nas carreiras populares e nas maratóns, un ambiente sempre de colaboración e de axuda, fora das cousas. Desgraciadamente a investigación volveuse moi competitiva, tal vez demasiado cuantificada, entonces moitas veces tela que facer moi práctica e non tanto, este é un problema que ten, pero no seu conxunto é unha actividade enriquecedora, bonita, e animo a toda a xente que teña esa ilusión, porque teña esa curiosidade, que traballe, que faga investigación e que
que loite porque non é fácil, é unha carreira de fondo, por lo tanto pasas malos momentos, pero casi todos que empezan unha maratón chegan á meta. Sí. Pregúntanos, Jorge, se o noso código xenético, a nosa información persoal, vai a ser o que intenten conseguir as grandes corporacións nun futuro cercano? Non creo. Sí que creo que sí que... bueno, prácticamente toda a información xenética de grandes consorcios está aberta. É un tema bastante regulado. Non podría ter unha compañía acceso á información xenética dos seus traballadores tan facilmente. Non me parece. Outra cousa é que hai que ter con moito cuidado con moitas cousas. Preocúpame máis outros aspectos da información. Preocúpame todo, tamén a xenética, pero outros aspectos de información que abres o ordenador e que xa sepas que estás buscando un viaxe, tes unha viaxe en Tailandia, e que tes que ir e que te cheguen ofertas, e que todo isto preocúpame, como tamén me preocupa o tema da obsesión pola seguridade. Ainda dentro do que afecta a nosa intimidade hai outras cousas que me preocupan máis que información xenómica. Pois queríamos destacar unha que nos pareceu a máis distendida de todas as que nos fixeron e que di o seguinte: a miña pregunta é: como pode ser tan requete bonico? E añade: que combinación de SNPs e de ambiente é a que debemos perseguir? Esta é que é unha amiga. E hai unha enfermedade, un trastorno que se chama catatimia, que é a deformidade da realidade polo afecto, que se ve que me quere ben. Pois entonces queda claro que hai que abrir unha conta de Ángel Carracedo en Twitter, porque... Bueno, cerramos coa última pregunta que Marisa nos fai chegar a través de Twitter: se hai algunha relación entre o TEA e o TDAH. Un 30% dos TEA teñen TDAH. É unha das comorbilidades máis frecuentes do TEA. Pero, como sempre, son cousas... todo é interrelacionado. Xa vos digo que particularmente os trastornos psiquiátricos son definidos por síntomas predominantes dentro dunha cohorte grande. Imaginadevos moi artificiales, son clasificacións que van cambiando. O TDAH basicamente son tres cousas, imaginados, tan diferentes como son hiperactividade, déficit de atención e impulsividade. As tres, dúas das tres ou unha das tres, como síntoma predominante. Claro, sabedes que encaixa pouco. Das tres, a única que é un pouco problemática é a impulsividade, que hai que controlar. As outras son problemáticas porque a xente non sabe que facer, como orientar hiperactividade, ten o TDAH. E segundo, non valora o déficit de atención, que está moi ligado á creatividade. Soñar é malo. Temos que ser todos concentrados, igual non. Igual estamos perdendo en esa grande variabilidade que afortunadamente temos os seres humanos, e que os TEA son un exemplo, moitas cousas que as tiñamos que valorar, porque hai que valorar o que é diferente e raro, e son parte de nós. Apreciar esa diversidade. É o do que se trata. A bioloxía enséñanos eso, que enriquece a diversidade. O sistema educativo trata de abolila. A biodiversidade. Bueno, como poderedes comprobar, arrancamos con moitas forzas no programa. Animamos vos a que sigades participando o máximo posible no debate científico, tanto dende vosas casas como vosos colexios, facultades. Nos enviades as vosas preguntas e dúbidas a través de redes sociales ou mesmo vídeos ou notas de voz. E para finalizar, vamos a cerrar este primeiro episodio co que chamamos a nosa pregunta estrella, e que vamos a intentar facerlle a todos os investigadores do CIMUS que pasen por aquí. A pregunta é a seguinte, Ángel: se tuveses un minuto a solas con Pedro Duque, o ministro de Ciencia, Innovación e Universidades, actualmente en funcións, que farías? E vamos a dar unhas opcións, pero síntete libre de contestar o que mellor che pareza. A primeira opción é a seguinte: pedirlle diñeiro para o teu grupo. B, cantarlle as 40 pola situación actual da ciencia en España. A C, saír de cañas con el. E a D, preguntarlle que se sinto estar en gravidade cero. Xa estuve con Pedro Duque moitas veces, o membro do Consello Asesor do seu ministerio, del. Que lle preguntaría eu? Xa tuve a oportunidade de preguntarlle. Outra cousa é que non me respondera. Eu realmente estou preocupado. A mí sempre pareceme igual que na ciencia temos que ter máis recursos,
pero que temos que ter outra, que dentro dos recursos que temos, que xa sabedes que temos un porcentaxe do PIB insuficiente, claramente, máis privado que público, que moitas veces tampouco se di. O tema tamén como se gasta, o que tes. A miña prioridade sería a xente. Penso que a casa hai que facela polos cimentos e os cimentos son as persoas, e hai que reter talento e atraer talento, e a partir de aí crear riqueza e darlle a xente unha carreira investigadora digna e clara, como en as outras calqueira profesión. E por aí hai que empezar, e por ali hai que empezar a gastar a maior parte dos recursos, e nada máis, é tan simple para min como eso. Outra cousa que non me fagan caso. Pois esperemos que esta vez sí que conteste e que ademais que se faga un ointe do noso podcast, un ointe habitual. Pois isto foi todo por este primeiro episodio. Agardamos que isto vaya máis alá do romance dunha noite, ou se te oído non me acuerdo, e que nos sigades con entusiasmo nos episodios que están por vir, con máis ciencia para todos. E para calquera comentario, non esquezades seguirnos na nosa conta de Cimus Podcast no Twitter. Moitísimas gracias e ata o próximo. Deca. No olvidéis seguirnos en Twitter.